Esta caixa contén as máis de 11.000 sinaturas de mariñaos que piden a marcha atrás do recente decreto aprobado pola Consellería de Sanidade de integrar a xestión do Hospital da Costa en Lugo. Lamentamos que por parte da Consellería e por parte do noso presidente e incluso por parte dos representantes do PP fagan oídos sordos ao clamor da ciudadanía. Profesionais sanitarios e membros da Plataforma Norte en Defensa da Sanidade entregaron o montante este martes no rexistro do Concello de Burela. Dice que debería darnos una copia de cada hoja. Milleiros de voces, incluídas as do 99% dos médicos da Costa, respaldan o escrito dirixido á conselleira Rocío Mosquera, onde se explican os motivos en contra da xestión integrada. Segundo insisten os facultativos, ten demostrado alí onde se aplica que se perden servizos e provocan desplazamentos. Otra vez para llevarle la contraria a la gente que no nos ha querido escuchar, hablan de que ya hay otras áreas que están integradas y que funcionan muy bien. Bueno, pues ese funcionamiento tan bueno quiere decir que, por ejemplo, en el Barco de Valdeorras, que ya funciona, han retirado todas las guardias de presencia física de los facultativos. Esto quiere decir que si tú llegas a una intervención urgente, una intervención quirúrgica urgente, en el Barco de Valdeorras no está ni el cirujano presente ni el anestesista presente, porque los han quitado. De feito, a poucos días da súa aplicación, o modelo imposto xa está a obrigar a usuarios mariñaos a desplazarse 100 km a Lugo para recibir atención que antes tiñan na costa e derivándoos a centros privados. Ayer me enteré hubo tres casos de tres señores mayores, prótesis de rodilla a Polusa, mañana o pasado, cuando ellos quieran. Pero la gente no quiere ir a Polusa a operarse, entre otras cosas porque es un impacto en la familia terrible tener que estar operado fuera. Porque desplazas a tu familia a Lugo. Tú te pagas el viaje a Lugo, tú pagas el hotel de Lugo, tú te pagas la comida. Son os primeiros trazos de cara a unha progresiva privatización da sanidade pública. Nos próximos días, ambos colectivos emprenderán nos concellos da comarca charlas informativas e iniciativas para derogar o decreto.